Para o vicepresidente da Deputación de Pontevedra non hai dúbidas. O alcalde pontevedrés está a poñer a trancos dende o Concello a tramitación da licenza para a rehabilitación do convento de Santa Clara. A Lores le da igual retrasar el proyecto con tal de favorecer sus intereses partidistas y particulares. Lores no soporta que yo lleve el proyecto de Santa Clara en este momento. Lores no puede soportar que su rival político, el que le ganó las urnas, quiera capitalizar el proyecto que inició y hará cualquier cosa por retrasarlo. Segundo Domínguez, Concello e Deputación acordaran conceder unha licenza provisional co proxecto básico, documento que foi entregado en xullo de 2024. Deste xeito, explicou o vicepresidente, poderían avanzar na licitación, contratación e adxudicación do proxecto. Pero a día de hoxe o Popular acusa ao goberno do BNG de solicitar a cada paso nova documentación. Se puede dar la licencia para hacer y acelerar los trámites administrativos y, entre tanto, hacer todos los proyectos arqueológicos y el proyecto definitivo. No podríamos nunca, y sería prevaricar, iniciar las obras sin entregar todo eso. Pero sí que podríamos licitar, es lo que entendemos desde la Diputación. O principal punto de discordia está na falta de proxecto arqueolóxico. Domínguez explicou que actualmente está en fase de contratación e que agardan que estea finalizado en xuño deste ano, pero defende que non é necesario para obter unha licenza provisional. Dende o Concello aseguran que estas excavacións son imprescindibles para obter este permiso. A licenza de obra sempre se dá co proxecto básico, correcto, sempre, en todos os casos, neste e máis nos restantes. Pero, se está pendiente de algunha autorización sectorial, ten que ter esa autorización sectorial. Pero como vamos a comprometer sin haber autorización sectorial? Como nos vamos a comprometer? Que pide? Que prevariquemos? O sea, que nos saltemos a lei de patrimonio da Xunta, por certo. Mosquera recordou que foi o goberno municipal quen impulsou Santa Clara e que ofrecera toda a súa colaboración a Domínguez para sacar adiante este proxecto. Creo que non é bo, o sea, non é bo nin para a Diputación, nin para o Concello, como portavoz da oposición, que este home este tan fora de sí, tan desnortado e demais, non? Fai as cousas mal e despois, non? Pois dedícase a enfrentar, a disparar contra todo o mundo, todo o que se move, sexan dos seus, dos deles, sexa, non, xa diga, a Consello de Cultura, as monxas, absoluta, en este caso, pois, o Concello. O concelleiro pontevedrés defendeu que o proxecto arqueolóxico foi solicitado por Patrimonio da Xunta de Galicia.